O concello de Cartelle viviu onte un domingo de Pentecostés cargado de emoción, fervor e bulicio na súa tradicional romaría na honra da Virxe das Maravillas, que este ano, ademais, recuperaba e con éxito a tradicional feira de artesanía, unha cita que deixara de celebrarse nos anos 50 do século pasado. Desde primeira hora da mañá os arredores do santuario foronse enchendo de veciños e veciñas e tamén visitantes atraídos polos máis de 100 postos instalados para a ocasión, onde se ofrecían durante todo o día produtos hortícolas, artesanía, antigüidades e unha variada proposta textil e alimentaria. O punto central foi a procesión dos pendóns, arcos florais e ramos feitos con bolas de cores que lle dan singularidade a esta comitiva e que acompañaron a imaxe da Virxe, acompañando tamén de multitude de veciños. As actuacións de Vilatú, BCB e Ritmo Joven pechaban o día.